Por que a túa web non vende? Contocho en menos dun minuto. Mira, eu xa pasei por iso. Cando facemos unha páxina web escribimos aí a experiencia que temos, con quen traballamos, e sabes que iso a ninguén lle importa. Os teus clientes non compran o que fas, compran o que poden conseguir grazas a ti. Non lles importa nada se es un crack no teu, o que queren é que lle soluciones os seus problemas. Fálalle ao cliente do que el quere escoitar, dos seus soños, das súas dores, de como lle podes axudar. Un bo texto é a diferenza entre pasar desapercibido e conseguir venda. Comenta beneficios se queres que che dea máis tips para mellorar a túa web. Por que a túa web non vende? Contocho en menos dun minuto. Mira, eu xa pasei por iso. Cando facemos unha páxina web escribimos aí a experiencia que temos, con quen traballamos, e sabes que iso a ninguén lle importa. Os teus clientes non compran o que fas, compran o que poden conseguir grazas a ti. Non lles importa nada se es un crack no teu, o que queren é que lle soluciones os seus problemas. Fálalle ao cliente do que el quere escoitar, dos seus soños, das súas dores, de como lle podes axudar. Un bo texto é a diferenza entre pasar desapercibido e conseguir venda.